Fondo de Carmiña vaca loura, a vaca loura máis xentil do lugar. Carmiña vivía nun vello carballo e levábase ben con todo o mundo en xeral. Pero ao pé do carballo nun burato Pepiño Grilo daba lata todo o ano e Carmiña vaca loura non o podía aturar. Grilo do demo que sobe la palla no ollo alleo para xa de falar. Non ves que ninguén atende teus consellos por mor da túa catadura moral. Así falaba Carmiña cabreada, abrindo as fauces e poñendo mala cara. Ti que saberás o que está ben ou está mal. Carmiña vaca loura fai ben, o grilo a ela tanto lle ten, do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Non fagas isto, non fagan lo outro, a metamorfose a levas moi mal. Pepiño Grilo tiña frase para todo, pouco cri cri e moito bla bla bla. Se chego tarde, porque chego tarde, se chego cedo, porque chego cedo. Faga o que faga, sempre chega o sermón. Onde se viu un grilo con chistera? Acaso é o grilo do Santo Grial? Onde se viu un insecto insecticida? Non ten amigos ni nunca os terá. E os demais insectos que xa estaban fartos reuníronse perto do carballo e foron a Carmiña a pedirlle solución. Carmiña, ti que es grande sentir, bota a Pepiño de aquí. O que non se pode aturar, o mellor é facelo calar. A paciencia e a conciencia son asuntiños de mal casar. Son cousas de moito pelexar, non son vaca nin son loura, pero o grilo vaime escoitar. As miñas fauces vanlle asustar. Pepiño emigrou dende o Carballo ata o Nepal. Gracias, vaca loura xentil, polo que fixeches por nós. O que non se pode aturar, o mellor é facelo calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar. Do que non se pode falar, o mellor é sempre calar.